Teixeiro naceu no ano 1929. Rosalía de Castro morreu en 1885. Manuel María e Rosalía non se coñeceron persoalmente, pero Manuel coñeceu a Rosalía a través da súa poesía, como fixemos todos. As nenas e os nenos do primeiro curso do Frei Menéndez Pelayo de Lugo imaxinamos esta conversa poética entre ambos os dous autores. Agardamos que vos guste. Temos que chamar a Campía e non lle facer aldraxe, non encher de porcaría a beleza da paisaxe, senón. Adiós ríos, adiós fontes, adiós regatos pequenos, adiós vista dos meus ollos, non sei cando nos veremos. O que ama a natureza ten que respetarlle a vida. Non hai máis grande beleza, nin emoción tan cumprida, senón. Adiós ríos, adiós fontes, adiós regatos pequenos, adiós vista dos meus ollos, non sei cando nos veremos. A natureza é amiga e danos o seu amor. Dende a graza dunha espiga ao río murmurador. Así, hola ríos, hola fontes, hola regatos pequenos, hola vista dos meus ollos, xa sei cando nos veremos. A natureza é un ben, é compañeira e irmán, e pro home sempre ten o seu corazón na man. Así, hola ríos, hola fontes, hola regatos pequenos, hola vista dos meus ollos, xa sei cando nos veremos. Agasallo do meu pai. É un teatro sinxelo, é un teatriño moi bo e tan práctico que cabe no máis pequeno rincón. Teño bonecos de goma, cartón e papel. Chámanse Barriga Verde, Bululú e tía Isabel. E teño unha cachiporra que mete uns estacazos tan feroces e potentes que semellan canonazos. O meu teatro é un mundo. Os personaxes que invento teñen vida, fantasía e doulles coñecemento. Eu represento comedias, dramas, dramiñas, dramóns, cos meus bonecos que rin, cos meus bonecos choróns. Unha vez tiven un cravo cravado no corazón e non me acordo xa se era aquel cravo de ouro, de ferro ou de amor. Só eu sei que me fixo un mal tan fondo, que tanto me atormentou, que eu día e noite sen cesar choraba, cal chorou Madalena na pasión. Señor, que todo podedes, pedinlle unha vez a Dios, daime o valor para arrincar dun golpe cravo de tal condición. E deumo Dios, e arrinqueino, mais quen pensara? Despois xa non sentín máis tormentos, nin souben que era de lor. Souben só que non sei que me faltaba en donde o cravo faltou. E seica tiven soidades daquela pena, bon Dios, este barro mortal que envolve o esprito, quen o entenderá, Señor? O idioma é a chave coa que abrimos o mundo, o salouco máis feble, o pensar máis profundo. O idioma é a vida, o coitelo da dor, o marmurio do vento, a palabra de amor. O idioma é o tempo, é a voz dos avós, ese breve ronsel que deixaremos nós. O idioma é un herbo, patrimonio do pobo, maxicamente vello, eternamente novo. O idioma é a patria, a esencia máis nosa, a creación común, meirande e poderosa. O idioma é a forza que nos xungue e sostén. Se perdemos a fala, non seremos ninguén. O idioma é o amor, o latexo, a verdade, a fonte na que agroma a máis forte irmandade. Renunciar ao idioma é ser mudo, é morrer. Precisamos a lingua se queremos vencer.